Estamos na Popar de Agua 34, na calle Riego de Auga 34 na Coruña, na zona da Mariña. Aquí temos un espacio antigo no casco histórico onde podemos atopar pezas de diferentes artesáns, todos de artesanía de Galicia, con obradoiros certificados, onde combinamos disciplinas desde o textil, madeira, confección, coiro. Xuntámonos 4 marcas de artesanía de Galicia para expoñer e vender os nosos produtos, o noso traballo. Está Mailo, que María Lobato fai deseño e confección de prendas de roupa moi cuidadas, con materiais nobles e con pezas pintadas a man. Anabel Martínez, que fai complementos de moda coa técnica do patchwork, tanto con agulla como sen agulla. Nebo Anarría, que é Inés, que traballa a madeira para fogar, e nós, que somos Velategui Regueiro, que tecemos en Tea. Seleccionamos tamén pezas de outros artesáns que nos gustan e que pensamos que teñen moito que decir. Sobre todo, creo que a artesanía é un valor moi importante porque cando ti fas unha peza a man, pos con moito cariño, tes tamén un proceso complexo de creación anterior e hai moita ilusión en cada unha das pezas. Eu creo que é unha maneira de que cando alguén merca unha peza de artesanía lévase tamén o valor que esa persona pon nos obxetos. Así, cando ti o mercas, levas tamén un pouco desa persoa que puxo moita ilusión, coñecemento e amor nas pezas que fai. Escoller artesanía para facer un regalo é unha opción que di moito de ti. Di que te importa o local, o traballo ben feito, os deseños exclusivos, as pezas que din algo e que están cuidadas, con unha produción nun porcentaxe altísimo, ecolóxica e respetuosa co medio ambiente. A parte de que sempre comunican algo de quen elixe o agasallo e despois de quen non leva.